Aquí, ao pé da Torre de Hércules, as terrícolas, os terrícolos, enchemos o ollo cunha visión maravillosa e enchemos tamén a imaginación con historias prodixiosas que nos falan da fin do mundo e dos camiños que nos levan ao mar de Irlanda. Pero a xente do mar está a ver moito máis. Debaixo da tona da auga, o nome dos bancos pesqueiros, as acentes, o carpancho, os abarracidos, as tousas de leste, as tousas de vendaval e o percebeiro está a ver rochas fecundas cargadas dese tesouro abenzoado, o nome das pedras percebeiras da torre, a rabaleira, macallás, os coitelos de terra, os coitelos de mar. Imos iniciarnos na maravilla. Da man do sabio percebeiro, imos procurar a onomástica fecunda das pedras do mar da torre, a ruta de Milucho Mariñas. Mira, que se vai dicir, aquí veis dos amigos meus, que hai moitos anos que os conozco, e ese que ven aí o máis pequeno era o mellor pescador, pero de pásaros. E un dos que eran modernos, dos que había antigos. Síligaros e pardillos, e verderolos. A ver, que hai? Que tanto tempo? Que tal? Se vai por aquí? Ves? Como está xente por aquí? Ando mirando por aí a ver se hai algo, pero non encontro nada. Por aquí, por aquí, algo sempre hai. Hai unha boa vista, unha coisa. Si, non, vista sí. O sea, está o día claro. Vista claro que hai boa vista, pero non hai máis. Ver, Mariñas, que va a salir na voz televisión. Ahora se teñen 80 anos, se fai do tempo de novo. Ainda vai pasar alguna vez. Ahora ya solo comerlos. Ahora non vai? Nada. Nin a velos. Pero vai o chaval. Ahora vai o fillo, Manuel. Pero sabes, teño un cuñado que dice a filla leva semente para plantar na horta. Pues perdebe. Carallo. Invítalo a comer, escapulla neles de carajo. Pero... Mira, os percebes é como todas as cosas. O dulceiro está todo o día con os pasteles. A este non lle gusta, por exemplo. No, este non lle gusta. Sí, aquí non quero mexillos, é unha cosa máis rica que hai. Ai, sí. Mexillos, é unha maravilla eso. Encima que son baratos. Se foran caros, todos comían mexillos. Baratos xa non son tan baratos, Mira, estamos aquí na punta de Dormideras. Esta é a ensenada de San Amaro, que aquí, naquela época, había uns amigos que se bañaban aquí, como en todas as partes. Daquela, pois, se puxeron de acordo para facer o cu del mar de San Amaro. Veu o 30, agarra o 36. E vieron os falangistas, e se apoderaron del. Daquela, pois, había un polvorín, xa sabes o que pasa. Veu a especulación dos terrenos. Primeiro sacaron daqui toda a pedra para facer o espigón do Valle da Coruña. Depois ali na entrada da Coruña, antes non había o espigón ese. Hai ali unhas pegas que echaban o pedrigo. E claro, cando había niebla, naquela época, os barcos non tiñan o que teñen hoxe. Tiñan o compás, e os estantes, e cando había noites de temporal e de niebla, pois aí embarrancaron unha cantidad de barcos. Aí é onde estaba o del mar novo, era precioso. Había unha ría, cos chavales todos, nos bañábamos aí, porque era unha maravilla, chegaba hasta dentro de todo. Pero, que lle vamos a facer? A historia é así, hai que progresar. Depois da guerra, viñan nos polvorín, había caixas que viñan a malas formas, e por un descargalas, as tiraban ao mar. Aquí hai un pozo, Eu tiña un amigo meu, que tamén era mariñeiro, que se tiraba aí tamén as buceaba daquela época. E, bueno, facía o seu diñeiro. Pero descargando un polletil que estaba cantando, me acordo ben aquela vez, estaba cantando Cabeza hinchada morena. Eu tiña entre as pernas descargando e lle reventou o pobre chaval, que chamaban Alfonso, e xa, claro, xa o matou no momento. Bueno, o campo da Rata, eu como nacín aquí, na de San Amaro, nacín aí. Me acordo cando tiña aproximadamente 5 anos, 4 anos. Me recordo cando baixaban que toda a carretera estaba chea de guardias civiles e de soldados. Aí onde viñan ao que viñan, vamos. É o que viñan. Todo cae así para arriba e chamaban as paragueiras, que era un sitio de labradío. Porque aquí onde estuvo aquí a terma, cando era un chaval, todos se chaman Punterminia.
digo Punta Herminia, a dormideras, porque todo que era llano, en la primavera todo eran dormideras, o campo todo era precioso, todo era dormideras, por eso a isto lle chaman a dormideras. Eu creo que sí, pero era así, porque eu recordo que teño de neno, todo era llano, era todo dormideras. Esta pedra que se ven aí enfrente nosa, iso cando está marea baixa queda todo seco, é unha restrija de pedras que llevamos eusa de nenos, hoy que chamamos macallás. Hai dúas pedras pequenas que aquí tamén percebes, é de máis de primeira calidad. Despois por aquí para dentro, esta é a que lle chamaban área de concha, porque cando había mareira, como había tantos percebes e tantos mesillóns, e non había area como hai agora, estaba todo o mesillón todo trillín, era, por iso ten o nombre de área de concha. A xente viña aquí a buscar a conchilla esa que estaba triturada como se fora area, e despois de fregar as escaleiras botaban as escaleiras, amosaban como se fora trigo para pisar por encima para non manchar. Daquela por aquí, vaya percebes, me cago en día, vaya percebes, había que viña de noite, que non había linternas, e rompíase unha botella e pola boca lle metías unha vela e iba recorrendo, ves, iba recorrendo todo así, onde estaba así a baixar a marea, iba recorrendo todo, e non estamos percebes aqueles tempos. Isto é a Península da Torre, esta toda a costa era de percebes, moi bons, pero todo está esquilmado porque claro, non se deixan que criar, e bueno, toda esta costa, como todo o litoral de Galicia, todas teñen un nombre, as pedras, é como se foran nunha población das calles, teñen nombre, aquí é igual. Aí empeza por ali o redondo, esta punta que sale para fora, o cabalo, aí morreu un percebeiro, xa fai moitos anos, pola parte de fora. Despois todo o que sigue por aquí, lle chaman a longiña. A longiña. Ese meixo que hai aí fora, tiña percebes moi bons, ahora non tendrá ni medio quilo. Despois sigues todo por aí e chegas hasta lá, hasta Punta Herminia. Era unha base militar e non deixaban pasar. E os percebes chegaban arriba ao campo. Bueno, pois despois todo tamén sigue igual, con nombre. Esa punta que sale para baixo, que chaman o Morro Baixo. E despois en frente hai unha pedra máis alta, que lle chaman o altar. E despois toda aquela lase que se veía, eran os mellores percebes de todo por aquí, lle chaman as corredoiras. As corredoiras. E despois aquela punta que sale para arriba é o Herminio. Aí hai unha furna, dali sacaron unha pedra moi dura, e lle chaman a furna da Cuartita. E dai, pois, según dicía o difunto de Viñarales do meu pai, que sacaran a pedra para facer adoquinado da calle da Torre. Bueno, e despois, a chegar aí a Punta Herminia, estaba seguindo hacia a Península da Torre. Ali están as mellores pedras de percebes desta costa. Bueno, pois vamos para outro sitio. Mira, aquí agora estamos encima de Punta Herminia. Aquí era unha base militar, hai túneles por debaixo, por onde metían as balas, a dinamita, todo. Aquí había 4 cañóns. Eran deses cañóns que teñen como son dos barcos de guerra, con coraza. Bueno, aquí era unha parte prohibida, aquí non pasaba nadie. Nos pasábamos por aí debaixo, facendo como nas películas, mirando onde estaba o centinela, pois estaba prohibido, tal. Nos motores nos collían, nos levaban presos ali a artillería. Nos quitaban os percebes, os papaban eles ali abaixo, pero bueno, era o mínimo, pero depois outro día volvíamos outra vez. Aquí, a partir de aí do Herminio, isto lle chaman Santa Cecilia. Do que eu recorde, nesa punta, e aí que hai, nesa lase, desde que eu empecé aos 18 anos, que eu recorde morreron 5. Aquela pedra lle chaman as Forcadas, aí morreron 3. A miña pedra favorita era aquela onde está agora aquele golpe de mar, que lle chaman a Rebaleira, todos son gillotes para baixo, todos son huecos. E ali non iba moitos percebeiros, porque é jodido. A mí aquilo me gustaba cando o mar era un pouco vivo, e mar plano, facía desgarradas para baixo, e aproveitábase para collerlo máis abaixo. Dicen que os percebes que son do sol ou da sombra, mira, aquí ahora mismo sabes que lle está dando o sol desde aí hasta a noite, pois lle chaman aos negros porque nunca foron vos. Ali naquela parede ali morreu un chaval que lle chamaban do Siteu. Aquí casi os que morren aquí afogados non aparece ningún, é moi difícil, Aí todo eso por arriba onde está aquela xente, eso cando ven, eso atravesa un lobo, dá lá para aquí, atravesa todo hasta aí arriba, esa baldosa. Aquí, mira o que quedou, ese corrucho aí, nada máis. Era todo como dá lá arriba, todo desde aquí, todo mira, arrancou todo, mira.
pedras de 40 kilos, pedazos, que se ve o mar ala arriba dando voltas por encima das pedras, que xa ten que ter forza, que iso non é madeira, que flota. Así que mira ti o mar aquí cando é mareira. Estas dúas puntas, aquela é a rebaleira, este é o ollo, e son as dúas puntas máis bravas que hai aquí en Punta Herminia, son os dous sitios máis bravos. Mira, aí che ven un golpe de mar, mira, ves? Aí che ven un golpe de mar. Ora se veñen 2 ou 3 ou 4 golpes de mar seguidos, e despois se sabes o perceber, pois se sabes, tens que mirar, e cando ves que fai a calada, abonando, despois te sentes, hasta que ves o mar na calada, e cando aproveitas. Aí abaixo é unha pedra que chaman a perdiz, tamén son percebes como aqueles dali, non valen para nada. Así que, para que ves a ti, non, que son percebes da sombra, pero non que de sombra, é a calidad da pedra, é a calidad da pedra, que non é a sombra nin o sol. Esta ensenada que aquí, esta cala, que é unha cala, e chaman o Sugadoiro. Todo isto por aquí, ao fondo, estaba cheo de percebes, por todo o sitio había percebes, e cando había estas mareras, arrancaba os percebes, e alá dentro os levaba, e quedaban varaos, e nós íbamos a collelos, e collíamos un cesto deles, daqueles, aí dentro. Esta tamén é unha pedra de percebes que lle chaman o gaviouteiro. En todas as partes, máis ou menos, lle chaman, hai moitas pedras que lle chaman o gaviouteiro, porque é onde suelen estar as gaviotas. Pero iso era en todas as zonas. Mira, alá para aquela punta de alá, o Pieiro, entre o Pieiro e o Cabo Prior, ali hai unha pedra que tamén lle chaman o gaviouteiro, e outra a pedra dos Corvos. En todas as partes hai pedras que teñen estes nomes. Aquí tamén foi zona de percebes, aquí. Isto lle chaman os coitelos de mar. E aí lle chaman como coitelos de terra. Xa o dice, coitelo de mar, coitelos de terra, porque están en terra firme. Bueno, e agora vamos ir seguindo para debaixo da torre. Aquelas son as mellores pedras que hai de percebes en esta zona de aquí da Península da Torre. Estas pedras, se tuveran o tempo como teñen as pedras do Roncudo, que teñen moita fama, as dos Sajillos de Carillo, que teñen moita fama, as das Platas de Cedera, que teñen moita fama, e todos os teñen moita fama porque son boa calidad igual que estas. Pero xa estas pedras lle deron un ano de vida sin tocar nadie, como lle fan por esos sitios, ou fixeron, non lle tiñan, vamos, posto no mercado, non había diferencia de precios, porque son moi bons. Aquí chaman as galeras, porque xa ten a forma dun barco. E chaman as galeras, eu, cando era un neno, xa lle chaman as galeras, supoño que os meus tatarabuelos, igual. Isto que ves aí enfrente é unha familia de vacas. Esa que ves aí lle chaman a vaca. Aquela grande, o boi. Aquela que se ve máis para norte, pequena, o becerro. E aquela que está rompendo ala por fora, o becerriño. Pero son unhas pedras de percebes, mira, non sai mellores en ningún lado. Estas pedras, sabes que o mar non é tan bravo, mira para aí. Mira para aí o mar. O mar de fondo non hai vento ningún. Pero mira para aí. Os famosos percebes da Península da Torre, que non teñen vida en ninguna parte. O que pasa é que, claro, teñen que ter o tempo, como están por aí. Se aquí está queimado isto, sabe por que está queimado? Porque non lle das tempo. Aquí debaixo lle chaman a furna dos touciños. Aquí mete para baixo, se mete unha cova para dentro, que chega hasta aquí detrás. Aí crían os patos, xa teño visto as crías dos patos para dentro. Hai que meterse para dentro e arriba están os patos criados. Ali lle chaman San Rei naquela punta. Ali morreu un compañero meu, que chamaba Salinas, morreu afogado ali. E aquí debaixo morreu outro, nesta parede. Aquí morreu outro percebeiro, aquí dentro. Porque mira, ali se ve o Meixón de Morales, tamén dá percebes vos. E ali no Boi, aquí para o sur, tamén hai outro Meixón, que chaman o Meixón de San Antonio, todos teñen nome. Os Meixóns son pedras que na playa mar as cubre o mar, e a baixar saltas nelas, pero cando son playa mares desaparecen, por iso chaman os Meixóns. Vamos, eu creo que é así. A punta do oeste lle chaman o Morro do Boi. Aí hubo un naufragio, unha vaca que viña de Gonansó que lle chamaban o Isla. Lle faltaba un pedazo de pedra do Morro do Boi porque se ve que o barco pasou por encima, que era de ferro, e rompeu a pedra e saqueu para baixo. Unha vez que remontou o morro, xa se meteu ali. Ali morreron todos, toda a noite andueron por aí gritando, nada máis que se salvou un. Bueno, mira, estamos aquí, esta zona de aquí toda é zona de percebes tamén, e chaman as Seiras. Empeza ali na punta, que foi onde morreu o meu compañero Salinas, que chaman Cabo Verde, e despois para aquí, para o sur, aquí todo para o sur, e chaman as Seiras. É zona de percebes toda. Toda esta zona é zona de percebes. As pedras do mar, todas, estaban cheas de percebes. Mira, aí para fora da Isla do Pé, ora,
Mira, ahora está o mar nunha bonanza, vela, vela. Vela como vai rompendo. Ves? Mira, aí se vai, mira, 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 mira o todo de fora, mira. Pues aí todo onde vai rompendo son baixos. Hai 5. Pois todos eses baixos, cando non se vía a pedra, todo eran percebes. Ora non sei se tendrán entre todos 5 kilos. Pa aquí para dentro hai unha ensenada que lle chaman, ahora lle chaman a Playa das Lapas. Eu nunca tal oí na miña vida, sempre foi o Areal. Toda a vida eu recordo, nunca oí nada de Playa das Lapas, o Areal sí. De cando era un neno, pues, aí era o Areal. Esta, a primeira que vimos enfrente, lle chaman San Rei. A grande, lle chaman Isla do Pé, porque ahora mesmo é unha isla. A Isla do Pé, non ves que é unha isla? Bueno, pois na mareas vivas, cando está a marea baixa, se pasa andando hasta ali. Pasas a pedra esa. E para aquí hai un, non ves que descubre unhas pedras, unhas baixas, non as ves? Que descubre. Iso lle chaman o illote, tamén son moi bons. Na Isla do Pé, ainda tiña unha fotografía, pero me coincideu que cando viña para a terra, pois encontrou ali, había un fotógrafo, me sacou unha fotografía, e eu ali tiña unhas fotografías con piñas, unha delas pesaba 14,5 kg. A collín ao raño, daquela caldera do raño. No ano, pois mira, tiño daquela no 53 aproximadamente, no ano 53. Como eu nací nesto, é como, que se diría a ti eu, como cando era chaval e tomaches un pastel, e se te gustaba, pois sempre te acordo do pastel primeiro que tomaches. Bueno, pois é como nací nesto, todos os días veño unha ou dúas veces a dar a volta á torre. Veño a recordar, miro para lá enfrente, para lá para Prior, para lá para o Pieiro. Bueno, pois me estou recordando, estou vendo o fondo exactamente igual, que fai, fíjate ben, que fai 60 anos, estou vendo, sei como é, sei como eran as piñas, estou vendo igual, fíjate, iso, pois che queda grabado, é como un ordenador, che queda grabado na cabeza, e nunca máis te olvidas, polo menos, ao mellor outros se olvidan, cuidadinho, pero para mí non, porque nací neso, e bueno, despois de a muller e os fillos, foron os percebes. Eu fun bon, porque creo que fun bon, porque por onde pasaba, según dicen, non me gusta alabarme, pero vamos, todos dicían, pero teño un fillo, que non quero nombrar o nombre, que me gana, por qué? Por eso, porque aparte de que non é porque for meu fillo, cuidadinho, eu teño outro fillo, non, pero teño un fillo que vamos a vivir deso, e bueno, lle pega, se cai aquí no boi, nadando, pois vai nadando para mera tranquilamente. Están acostumbrados a iso, aparte o traxe, que o traxe, unha vez que saben nadar ben como os peixes, esos non hai problemas de maisós, esos, ainda que sean máis vivos, se meten no maisó, cando ven o mar se tiran, volven a subir, como as gaviotas, volven a subir, eso se queda a gusto ver, filmalos, non nós, que tiñamos un pantalón de deportes, unhas zapatillas e un jersey, así que aquilo non era, e no por un inverno, ali no Cabo Ortegal, que baixaba por ali o vento, por ali, tiña que saltar na pedra e empezar a correr como facendo deportes para entrar en calor. Que viña un chapote e se pegaba na cara e se quedabas medio cego.